As tecnoloxías invádennos por todas partes. En case todas as casas hai teléfono móvil, tabletas, ordenadores. Atrás quedaron aqueles tempos en que facíamos ringleiras nos locutorios ou cabinas telefónicas. Agora que parece que están a piques de desaparecer, imos facer un percorrido polo mundo das telecomunicacións cos fundadores do Museo das Telecomunicacións da Coruña. Ernesto López, que tal? Moi bons días. Hola, bons días. E Félix Rodríguez, moi bons días. Buenos días. Carla Reyes, bons días. Que tal? Bo día. Vamos facer un repaso pola historia das telecomunicacións. Precioso, ademais temos aquí encima da mesa A dous expertos, a dous expertos e dous modelos preciosos do que foi a historia do teléfono, non? Sí, Ernesto, empezamos. Liderades os dous, porque podemos así liderades, sacades adiante un museo das telecomunicacións onde realmente se conta esa historia, non? Do principio ata os nosos tempos. Bueno, eu coido que Coruña ten unha singularidade dentro dos aspectos museísticos, non? Que dispón de un museo didáctico no que se mostra a evolución das telecomunicacións, desde a invención do teléfono hasta o móvil, incluída a fibra óptica, etc., etc., non? Esta é unha circunstancia que non está moi aproveitada, hai que dicirlo. Por qué? Porque dispoñer dun museo destas características no século das telecomunicacións é moi importante. E Coruña dispón dese museo. Ahora, que ten este museo? Este museo ten a particularidade de que é un museo didáctico. Claro. E, además, mostra a evolución da tecnoloxía das telecomunicacións. Isto todo funcionando. Entón, é interactivo. A xente que o vai a ver pode tocar, pode ver, pode se explicar. E a verdade é que feito por profesionais como somos nós, os que levamos o museo, somos en total 4 persoas, é unha cousa totalmente altruista, non hai ningún tema económico por medio, non? Bueno, quero dicir con isto que Coruña ten esta particularidade que é unha particularidade moi importante. Claro, e además podemos facer ese percorrido, Félix, do principio ata os nosos tempos, non? Sí, efectivamente. Desde que apareció el teléfono Alexander Graham Bell, aparecen dos teléfonos pues, de las épocas más antiguas y a partir de ahí vemos cómo evolucionan por las centralitas manuales, las centralitas que se instalaban en las pequeñas localidades donde era atendida por la señora que era la encargada de la tienda, por el bar, cómo se ve cómo llamaban desde un teléfono, cómo contestaban, cómo progresaba esa llamada hacia afuera. Después hay otras centralitas un poquito de mayor tamaño que se instalaban en los sectores ya y finalmente pues un cuadro interurbano que era el interface de toda la provincia con el resto del mundo, ¿no? Seguidamente aparecen las centrales de conmutación analógica, como vemos una central de la más antigua que se llamaba Rotary, cómo está funcionando actualmente. Se le ve los motores girar, cómo al hacer llamada mediante un hipnótico vemos cómo evoluciona la llamada a lo largo de eso. Y luego pues empiezan ya la tecnología digital, que es la que actualmente tenemos. Que é onde estamos agora mesmo, nesta revolución das comunicacións, Carla? Sí. Sí, en primeiro lugar, a min pareceme que hai que felicitarlos a ambos, ¿no? Porque levar a cabo esa laboura de recuperar a historia das telecomunicacións pois en Galicia é francamente admirable, ¿no? Reflicta a pasión que tedes ambos por a vosa profesión, que sempre é admirable, ¿no? En segundo lugar, eu creo que efectivamente é interesantísimo que poidamos comprender o que sucede agora, como funcionan estes aparatellos, ¿no? Aparallos que na vida imaginamos que poderíamos portar o teléfono con nós na rúa, ¿no? Decir, ir ao supermercado ou ao cine co teléfono na man, ¿no? E saber de onde ven todo iso, Carla. Claro, saber cal é esa historia, claro, ¿no? por exemplo, ti, os aparellos que nos trouxeron aquí, igual algún o coñeces, igual que a mí, pero igual estaría ben que nos fosen comentando eles tamén, ¿no? Porque forman parte da nosa historia. Que tes aí o teu calón, Ernesto? Mira, aquí teño un teléfono de principios de século, podemos poñer sobre 1924, por aí máis ou menos, non? Este é un teléfono de batería local. Como Quer funcionaba? dicirse que a electricidade que necesita o micrófono para poder funcionar tena por unhas pilas que levaban a parte de baixo, Vale. non? E despois a chamada facíase por medio de un magneto
Esta é a forma de chamar. Isto, a través dunhos fíos, iba a outro teléfono e outro teléfono sonaba. Aquí temos dentro a maneto, non sei se así a colledes ben. Sí, perfectamente, que bueno. Temos a maneto, micrófono, receptor. Entón, é un aparato moi sinxelo e, desde logo, máis antigo resulta este outro que temos aquí, que vemos que é un aparato onde o receptor é esta parte, é un micrófono aquí, e este xa permite marcar. Claro. Entón, non é o máis antigo, sino é o máis moderno porque utiliza un micro. Pero bueno, marcabas a outro número de teléfono ou pasabas por unha centraliña? Ten que pasar por unha central, sempre. Claro. Sí. Pola operadora, Sí. non? Este é un sistema automático. Aí as operadoras cantas historias coñecen, cantas historias coñecían as operadoras. Eu imagino que non habría protección de datos, non? Bueno, daquela non, daquela... Bueno, e Félix, que nos trae aí? Que tes aí o teu carón, Félix? Pues mira, yo sobre todo quería contaros un poquito cómo funcionaban las cabinas. Que como sabéis, en principio funcionaban con fichas, ¿Sí? Luego funcionaban con monedas, también aparecieron las tarjetas telefónicas que se compraban en diferentes establecimientos, Sí. que funcionan pues como una tarjeta prepago más de las otras. Y ya finalmente pues aparecieron pues las tarjetas de crédito, ¿no? Entonces lo más curioso eran las fichas, que eran unos disquitos redondos que por un lado tenían una ranura y por el otro dos. Sí. ¿Vale? Y se compraban pues en cualquier tienda y en cualquier tema, ¿no? Entonces esas fichas se iban introduciendo en la abertura de la máquina del teléfono y a medida que iba progresando la comunicación iban entrando directamente al bot. Luego aparecieron las monedas y finalmente ya pues aparecieron las tarjetas. Que é iso que tes aí o teu carón como nunha bolsiña? Mira, Bueno, pois o aparello ese, veña, que é iso? dentro de los teléfonos públicos, además de las cabinas, había los teléfonos de servicio medido. Y era un teléfono normal que tenían un aparatijo de estos que se llama Teletas. Ajá. Y el Teletas lo que hace es, tenía dos lectores, en el de arriba indicaba los pasos que se estaban consumiendo en esa llamada, y en la parte de abajo el acumulado del tema. Entonces, esto se instalaba sobre todo para dar cobertura en el rural, en las localidades pequeñitas, para tener acceso a un servicio, pues se instalaban en el rural y entonces lo que hacía donde estaba instalado, hacer de recaudador además, ¿no? Y entonces pues medía los pasos que estaban gastando en cada una de las comunicaciones. Ahora continuamos falando aquí no estudio. Eu si me lembro deses agobios de ver como se terminaban os cartos e tiñas que colgar xa que non ou de repente se che colgaba, non podías seguir falando. Preguntando por Vigo adiante, como funcionan as cabinas telefónicas, a ver se alguén o averiguaba, andaba Xulia Piñeiro e creo que andas tamén cun experto, non? Además da opinión da xente de rúa. Sí, pues mira, Loli, non te vas a imaginar, estamos aquí xusto fronte ao náutico de Vigo e non pasou ningún novo, quedamos que realmente eu quería pulsar esa opinión, a ver se sabían ou non sabían, así que nada, algún maior sí que lle preguntei e se acordaron perfectamente. E como ben dicía, non estamos con todo un experto porque estamos co director da Escola de Enxeñería e Telecomunicacións de aquí de Vigo, Íñigo Cuiñas, moi bons días. Hola, bons días. Digo eu que, bueno, ti das clase na Sí. escola, das no último curso, en Sí. cuarto. Hai algunha parte, algún temario que fale das cabinas ou eso xa quedou obsoleto? Non se explica e probablemente ninguén dos nosos alumnos saiba, pola súa idade, saiba manexar unha cabina. O sea, que ti estás comigo, a xente Sí, nova non sabe nin como... eso seguro, porque a xente nova ten todo a móvil. Nos últimos eu penso que, pero xa non a xente nova, é que ningún de nós, nen ti, nen eu, nen probablemente ninguén dos que están na mesa nestes intres, nen nos que están mirando, o mellor no último ano non chamaron nunca por un teléfono dunha cabina, ou non só no último ano, o mellor no que vai de milenio non chamaron nunca por unha cabina. Sin embargo, as cabinas xogaron un papel moi importante. Foi o primeiro método de previo pago, poder falar con alguén cando non todo o mundo tiña acceso á telefonía nas súas casas, non? Sí, foi moi importante nos inicios da telefonía porque non había teléfonos nas casas e podía haber un en cada pobo ou en cada cidade. E tamén foi moi importante para a xente que viaxaba ou para a xente que emigraba, porque podía chegar a un sitio e facer unha chamada. Agora estamos moi acostumados a que baixamos do avión ou incluso antes de baixar do avión estás encendendo o móvil e xa estás chamando ou mandando unha mensaxe dicindo que chegaches ou facendo o que sexa.
cando a xente viaxaba en barco, por exemplo, chegaba ao seu destino e non tiña máis xeito de chamar que ir a unha cabina, ou senón para dicir que chegara ben, escribir unha carta e esperar o mellor 15 ou 20 ou 30 días a que esa carta chegara noutro barco. Entón, as cabinas telefónicas foron, de algún xeito, a democratización da telefonía nos primeiros tempos, cando ter o teléfono na casa podía ser un luxo ou podía ser simplemente imposible porque non había cables na zona onde vivías. A veces, por la xeografía, non podía ser. Claro, agora son algo residual. Bueno, máis residual sobre todo atopar unha como esta que ainda non está tan mal, non tivo tantos actos vandálicos e por riba ten o teléfono. Sí, esta está completa, pero non é o habitual. Moitas veces chegas e non teñen auricular ou non teñen parte do teléfono ou lles falta algo. E se existen, Íñigo, é porque a lei obrigaba que existise e iso a compañía que tivo que mantelas repúsolle uns gastos tremendos de mantemento, verdade? Sí, na lei hai unha cousa que se chama Servicio Universal de Telecomunicacións, que é algo así como os mínimos que calquera cidadán ten dereito a ter no que ten que ver coa telecomunicación. O que pasa que iso fíxose hai anos e moitos deses quedaron obsoletos. Por exemplo, ese Servicio Universal di que todo o mundo ten dereito a que haxa acceso a 1 megabit por segundo en comunicación na casa de internet, cando o que están a ofertar todas as empresas que como mínimo 10 megabits por segundo ou moito máis, ninguén ten 1 megabit, entonces eso xa non ten senso. E como iso, pois hai outras cousas, e unha delas era que tiña que haber unha cabina en cada poboación de menos de 3.000 habitantes e logo de menos de 1.000, perdón, e outra cabina adicional por cada 3.000 habitantes máis. Entón iso leva a que a compañía que tiña o servicio, que era Telefónica, tiña que manter unha cantidade enorme de cabinas sen ter ningún... Supuso un custo tremendo. É un custo moi grande. Decíase que nos últimos anos costaba como 4,5 millóns de euros o que manter un servizo que non era rentable. Claro, claro. Bueno, pues nada, ti te acordabas de como funcionaba? Sí, eu sí. Pero eu usei moitas porque eu xa non sou tan novo. Mentras estábamos aquí agardando dicíamos, pero esta cabina xa tiña pago con tarxeta de crédito, pero logo nos achegamos a ver a letra pequena e poñía servicio en proceso de instalación. En proceso de instalación. Si xa que nin eso. Bueno, pues nada, pues aquí vos deixamos con esta última máis das cabinas, seguramente o ano que ven, se facemos esta conexión, esta esquina xa estará completamente baleira. Bueno, que deixen algunha, porque así debe formar parte do noso patrimonio, son un monumento, desde logo, non todas, pero algunha que a deixen. Grazas, Xulia. E que a fin das cabinas representará a fin tamén dunha era cando eran útiles e máis que necesarias no día a día dos cidadáns. Agora pasan case a formar parte das lendas e dos museos. Fixadevos que ao redor do 90% da poboación nunca usou unha. Agora que o número de liñas de móvil supera o da poboación mundial, toca darlles unha clase especial aos máis novos. Descolga. Mira. A ver, mira si da... ¿Imita algún sonido? Sí, es más que una reliquia eso. O móvil e o WhatsApp eran algo impensable cando se colocou a primeira cabina telefónica en España aló polo 1928 en Madrid como un sistema de comunicación público e necesario. Hoxe en día o 90% da poboación non as usou nunca ou non lembra cando foi a derradeira chamada. Eu creo que ven a alguén usala, pero non o sei nunca. A última vez, pues seguramente estaba estudiando en Santiago a un amigo. Chegaron a modernizarse para recibir mensaxes sobre cargar móviles e as cabinas pechadas con portas e intimidade substituíronse co tempo por unha sorte de orelleiras gigantes con patas salperidas pola paisaxe urbana rural, o que lle causou problemas ao mesmísimo Superman. Hucha de moedas atascadas, sumidoiro das primeiras pagas, agocho de xogos, salvavidas de saudades ou recinto de primeiros bicos e conversas de amor. As cabinas teñen salvado de máis dunha varias xeracións premóviles. Cantas historias persoais encerran, só o sabe cada un. Pero non hai moito formábanse longas ringleiras de usuarios. Agora só rexistran apenas unha chamada por día. Había unha por cada 3.000 habitantes. En total quedan unhas 15.000 en toda España, das que 1 milleiro están en Galicia. Mantelas custalle a Telefónica 4,5 millóns de euros ao ano, por iso vanse retirar gradualmente no segundo semestre de 2021. Axiña esquecerémonos delas, inda que sempre nos quede o cine como a xusta homenaxe das que foron compañeiras, neste caso, substituíbles. E seguirán, desde logo, presente na memoria de todos aqueles que as utilizamos. Unha delas, ou varias, van a ir parar ao Museo das Telecomunicacións da Coruña. Fixo, non, Ernesto? Sí,
Temos no museo temos unha representación de todos aqueles equipos que foron significativos na estrutura da rede galega. Quixera contarvos unha pequena anécdota, Claro que un sí. pequeno suceso. Houve unha época nos anos 84, 85, en que, por medio dun magiclick, que era un aparatiño que era para encender as cociñas, que se facía unha chispa, Sí. e encendían as cocinas de butano e todo eso con ese aparatiño. Bueno, pois, detectouse en toda España, sobre todo en Coruña, porque foi onde se fixo o estudio, que había cabinas que non cobraban. Por exemplo, unha cabina dun cuartel, que normalmente tiña unhas recaudaciones altas, en ese momento non había recaudación ninguna. Entón empezaron a investigar e eles contaron de que é que se poñen con un magiclí no teléfono e facían un fraude, claro, lógicamente. Entón, un rapaz de Coruña, un tal Manuel Ameixeiras, empleado de Telefónica, compañero noso, empezou a estudiar o problema. Encontrou que, efectivamente, as roturas da chispa que facía aquel magiclick creaba unhas certas corrientes que se inducían dentro do equipo do teléfono da cabina e bloqueaba o sistema de cobro. De tal forma que activaban o magiclick e podían falar con quen quixeran. Bueno, a partir disso fixeronse unhas reformas, modificáronse certos teléfonos e se comprobou que con a solución que dou este home, aquelo xa non había fraude. Canta picaresca, Carla? Hai moitísima picaresca. Eu me lembro de outra picaresca, non sei se foi aquí en España ou donde, pero había unhas moedas que tiñan un burato. Un agujero, un burato, un buratiño pequeno. Con máis de 25 pesetas. Claro, entón para os estranxeiros o que facían, porque claro, a comunicación era moi cara, se facías unha comunicación ao estranxeiro, entón colocabas un fío e metías a moeda co fío e cando facía contacto, levantadas, non? E quedaba o contacto feito, non? E así falabas. Eu lembro-me desa tamén, Carla, efectivamente. Ahora que estamos falando de cabinas telefónicas, de pesetas, que maiores somos, desde logo, non? O mellor canta historia temos en riba, non? Ímolo deixar aí. Porque isto foi evolucionando moito, Félix? Sí, fíjate la importancia que tendría en aquellos momentos que en el año, al principio de 1970, se rodó la película que no sé si conocéis, que se llama La cabina. Sí. En la cual pues quedó atrapado dentro de ella José Luis López Vázquez, el famoso... Sí. Y cómo comenzó, toda la película se trataba dentro de la cabina, y cómo iba evolucionando la forma de proceder a medida que iba pasando el tiempo, llegando al final a una angustia total, ¿no? Del tema. Entonces tuvo mucha repercusión porque precisamente la cabina pues eran un elemento que convivía con todos en aquel momento, ¿no? Claro, é un elemento moi necesario. Ernesto, si querías engadir. A cabina en moitos países é un icono cultural. O caso de Londres. El caso de Londres, claro. O caso de Londres. O marketing en torno á cabina dos británicos é impresionante, non? É impresionante, claro. E depois, cando un entra en este tema e se pon a estudiarlo un pouco, hai, digamos, unha evolución, non? Porque primeiro foron os teléfonos de previo pago, que estaban nos locutorios, estaban moito... Ben, despois pasaron, en fin, é toda unha historia tremenda sobre este servicio público. Ernesto, Félix, pois moitísimas grazas por vir a recuperarnos parte do que é a nosa historia, non só por vir a contarnos, sino por manter esa historia das telecomunicacións viva na Coruña, porque tendes máis de 200 aparellos e todos eles funcionando e todos eles grazas ao vosso esforzo que poñedes diariamente. Moitísimas grazas. Gracias a vos. Hai que ir a visitarlo, Sí. Ahora por a pandemia non se pode, pero, veña, un último apuntamento. Podo facer un último apuntamento. A persoa que vai ao Museo das Telecomunicacións leva no peto unha caixa negra que é un móvil. Non sabe o que é, nin como veu, non sabe nada dele, salvo que pode chamar e facer cousas. Ben, pero, cando saia do museo, ese aparato, esa caixa negra, queda clara. Totalmente clara. Sabe o que é. Moitísimas grazas. Ata logo. Gracias. Carla, continuamos, despedimos pero nós continuamos, sí. Continuamos porque imos laretar, ademais.